vídeo selfie e temos a los Jinetes del Trópico. Eles son Fernando e Toñito, e os músicos que os acompañan, claro. Este proxecto é, nas súas palabras, a súa vida, e xuntos reinventan e actualizan a verbena galega. Los Jinetes del Trópico nace no ano 2015, da man de Toñito e Laura Solla, aínda que eles xa non seguen a formación. O nome deste grupo ten unha razón de ser. Laura é guitarrista e toca ritmos americanos, achegándose quizáis un pouco ao country. E por iso ela considerábase un xinete. E por outro lado temos a Toñito, que tocaba ritmos tropicais. Así que xuntándose os dous, crearon los Jinetes del Trópico. Fan verbena, sí, pero fan verbena moderna e verbena galega. Nos seus temas atopamos ritmos moi diferentes, como cumbia, bachata e meten moito metal. Tamén fan reggaetón, e fan fincapé en que este xénero cultíbano dun xeito antimachista. Unha curiosidade. Como xa sabedes, o noso idioma ten diferentes variedades dependendo da localización xeográfica. Non fala igual unha persoa de Verín, por exemplo, que unha de Vimianzo. Pois isto é algo que os jinetes quixeron plasmar nos seus temas, e de feito é fácil distinguir trazos dialectais nas súas cancións. A ver que máis nos conta Toñito. Dentro o vídeo! Bueno, este proxecto é un pouco a nosa vida, directamente. Tanto Fernando como a min estamos continuamente pensando nesto, continuamente invertindo tempo, invertindo recursos, bueno, é a nosa vida, digamos. Los Jinetes del Trópico xurde en 2015, da man de Laura Solla, máis da miña, de Toñito. Fernando incorporouse máis tarde, máis logo os músicos que nos acompañan van variando, pero bueno, entre eles Diego de Pelepau, Héctor, bueno, moita xente que nos acompaña aos conciertos, dos que estamos moi orgullosos, porque a verdad que son uns cracks, traballan magníficamente, a nos fannos engordar e fannos encher os escenarios e encher o sonido da banda. Definiría este proxecto como verbena moderna, para que todo o mundo máis ou menos o entenda. É o que solemos practicar, ese concepto de verbena moderna, meter cumbias máis modernas, con moita electrónica, cos metais, que creemos que é algo que, bueno, que non fai todo o mundo hoxe, porque ao final está todo o mundo metido no tema da electrónica, que é algo que está moi guai, pero bueno, creemos que tamén é necesario preservar certas cousas. Facemos estilos moi diversos, é dicir, podemos cantar desde a canción de Licor Café, clásica da Matumbá, cos bosnios do Bioza Collective, como podemos botar unha peza tradicional con pandeiretas, como podemos botar unha cumbia, como podemos botar un reggaetón con pili pam pim, que se queredes podedes ir a nosa canle de YouTube tamén, que aí tedes absolutamente todo o que vos estou mencionando. Sinceramente o concepto é festa rachada, festa galega, e nada máis, eso é o que nos dedicamos e é como definimos este concepto. O papel que xoga o galego en Los Jinetes del Trópico é absolutamente fundamental. De feito, agora estamos traballando no vindeiro disco, que, bueno, que igual que os dous anteriores ou tres, non recordo ben, é absolutamente todo en galego. Pensamos que o idioma máis fermoso que existe no planeta, polo menos ao meu modo de ver, sonoramente falando, é dicir, a sonoridade que ten o galego, pensamos que non o teñen outros idiomas como o castelán ou como o inglés ou o que sexa, e a verdad que está ben demostrado que co galego podes ir ao fin do mundo. Se non mirade a Carlos Núñez ou a, o que sei, ou a Susana Seivane ou a calquer persoa que recorreu e que recorre o mundo coa bandeira de Galicia, coa bandeira do idioma. Non sei, parecenos moi bonito. No noso caso, mira, como eu son da zona de Mos, pois utilizo tamén moito as geadas nas cancións, que creemos que é algo tamén bastante bonito. Fernando, por exemplo, é da zona da Ribeira Sacra, utiliza palabras como mai, como, bueno, palabras típicas de por aquí, e creemos que ao final é moi enriquecedor tanto para a nosa vida como para a música. Xa non falando de nós, eu, por exemplo, cada vez que escoito a un artista ou a unha artista que canta en galego músicas un poquinho máis modernas, etc., a verdad que é un absoluto placer. Creemos que como a raíz do proxecto e ao mesmo tempo o que adorna, o que fai que brillen as cancións. Bueno, Los Jinetes del Trópico nacimos en 2015, da man de Laura Solla, que é unha excelente guitarrista da zona de Pontevedra, máis da miña,
xurdimos un pouco, bueno, pois como a todo, un pouco por pasar o rato. Dixemos un máis ela, oye, pois vamos facer uns cantos concertos en uns bares, recordo que tocamos nun camping, sitios así moi dispares. Pero todo cambiou a raíz de que nos chamaron dun festival, que é o Festival Ponte Louco, que está en Castro Caldelas. Un saudiño a toda a xente do Ponte Louco, que nos trataron xenial. De repente vímonos ali no escenario e dixemos, wow, isto estáse poñendo serio. Primeira vez tamén que utilizamos o tema da electrónica nas nosas cancións. Foi toda unha experiencia e a partir de aí é historia. Levamos 5 aniños rodando sin parar, a excepción deste último polo tema que todos coñecemos xa. Encantados. Temos pasado por tropecentos festivais, tropecentas festas, tropecentísimos bares, tropecentísimos pubs. É verdade que cada día, cada concerto é unha aventura nova. Eso creo que é o que máis nos enche a todos e todas os que formamos parte desto. Temos pasado por moitos programas da TVG, de varios medios, pero bueno, sinceramente unha experiencia que lle recomendo a todo o mundo. E aquí si hai músicos que nos estén vendo, forma de proxectos e de tocar, porque é algo maravilloso. O sea, é algo, o andar por aí tocando, pois supoño que che ten que gustar e tes que valer, pero é algo absolutamente maravilloso, polo menos desde a miña maneira de ver. Dentro de 5 anos, vémonos directamente, si nos deixan, vivindo profesionalmente desto e, sobre todo, ofrecendo ao noso público a maior calidade de audio, de vídeo, a maior calidade de producción que poidamos darlle. É un soño que temos desde que casi iniciamos o feito de vivir profesionalmente desto. Pero bueno, vou engadir algo que non engadín nunca en ninguna entrevista. No meu caso, por exemplo, a min gustaríame dentro de 5 anos, aparte de vivir profesionalmente desto, gustaría meter unha banda enorme, ter aí 3 trompetas, 3 trombóns, saxos, de todo. O sea, unha banda absolutamente enorme, poder percorrer o planeta inteiro coa bandeira do galego, coa bandeira de Galicia. Estamos super orgullosos de ser galegos, de cantar en galego, como xa dixen antes, percorrendo o mundo, vivindo aventuras con todos e todas vós. Nada máis. A verdad que, bueno, creo que non pedimos tanto, nin pedimos tan pouco a mesma vez. Nada, eso que nos espera, o que nos depara o futuro, polo menos esperemos que sexa o que nos depara. Nos vamos a traballar fuertísimamente como fixemos ata agora para que eso se cumpra.